pensábamos que debería ser un cartel. Daquela, hai 25 anos, na Obrega, salía de baixo, na tienda esotérica de vida, bajo a dirección de Rosa María Cabales, tiene un recuerdo para sus abuelos, José Chico y Adelina Rivas, que habían regentado el bar As de Copas. Pola resposta que tivemos da xente, non? Decir, cando os chamamos para decir de que íbamos a facer unha gala, bueno, pois nos vimos sorprendidos da resposta e da xente das ganas que tiña de celebrar con nosos 25 anos. O que nos dá a pensar que, bueno, pois que o Airas é algo que forma parte da vida de bastante xente na cidade, non? E iso, pois, enche de satisfacción, non? A partir de aí, se miras para atrás, pois, pensas en todo o traballo que costou chegar hasta aquí, pero, bueno, que isto non acaba aquí, que celebramos 25 anos e creo que o importante é tamén quitar de ferro as cousas e o aire sigue, que decir, a vida sigue, non? Pero creemos que é importante celebrar, non? Celebrar que estamos aquí, que estamos todos, bueno, pues eso, con capacidade de poder recoñecernos en torno a algo que foi un punto de encontro, nada máis, ¿no? Eu creo que o local levou unha trayectoria máis ou menos con fases, porque hubo desde unha etapa na que abrimos as salas de amor e de escarnio, que eran restaurantes, logo se transformou en hotel, logo apareceu o buffet, logo apareceu o catering, que terei moitas etapas, ¿no? Pero eu creo que a constante que é o que máis nos comprace, é, ¿no?, saber que pasaron xa distintas xeracións, foron 5 lustros, ¿no?, entón que a xente atopou no espacio, nese espacio que non cambiou, disfrutaron do mesmo, ¿no?, dun sitio para sentarse, dun sitio para falar, dun sitio onde ter arte, a música e as artes gráficas e a literatura e o teatro.